cabana. Non dormín nada. Eu tampouco, Milo. Botei a noite enteiriña a oír os ronquidos de Mumu. Temos que facer algo para remedialo, porque unha noite máis así non a aturo. Podíamos dormir no xardín nunha tenda de campaña. Xa sei. E se facemos unha cabana na árbore para que durma nela Mumu e nós poidamos descansar? Coitada Mumu, ela non ten culpa de roncar. É que está moi acatarrada. Xa, pero sexa polo que sexa, non che parece que é unha idea boa construir a cabana? De acordo, imos preparar o material. Amigos, como xa sabedes, Mumu non nos deixa pegar ollo porque non para de roncar en toda a noite. Por iso, imos construir unha cabana na árbore e así podermos dormir e descansar. Eu pensei que o que roncaba era Alfred. Vaya, descúlpame, Rita, pero que saibas que eu non ronco, respiro con estilo. Sí, chámalle como queiras. Xa temos preparado o material de construcción. Que cada quen vaia facendo todo o que lle mande Milo. Pois eu quero un cuarto de meu con cama dobre e 3 espellos. Non sei para que queres tanto espello se total sempre vas vestida igual. Que queres dicir? Non estarás a insinuar que non teño clase? Non quería decir tal, claro que non. Milo, cando queiras estamos preparados. ¡Estupendo! O primeiro que temos que facer é subirmos á árbore. Montade no ascensor. Veña, todo o mundo vanse á obra. Rita e Olga, vos ides ir colocando paredes. Talalo e Alfred que preparen a escada. Eu vou vos axudando no que poida. Ola, amigos. Oh, E logo que andades a facer? Mumu, que fas aquí? Non tiñas que facer os deberes? Sí, pero xa o rematei. A que andades? Queríamos che dar unha sorpresa. Estamos a construir unha cabana aquí na árbore toda para ti. Grazas, pero xa teño casa. Xa me diredes para que quero outra. Mumu, o problema é que roncas como un león e non nos deixas dormir. Fixemos esta cabana para que durmas ti aquí. Botádesme da casa só porque ronco. Que triste estou. Non nos lo tomes a mal, Mumu. Os outros temos que descansar e con tanto ronquido non podemos. Non pegamos ollo. Ai, moi triste estou. Non me deixades dormir na mesma casa ca vós. Xa non me queredes. Mumu, anda, perdoa. Mira o que imos facer. Esta cabana é para todos. E imos dormir nela xuntos xa esta noite. E eu tamén podo dormir aquí. Imos dormir aquí todos. Vas ver que ben o pasamos. Ben! Anda, deixa de choromicar e axúdanos. Ben! Casa tan bonita, amigos. Grazas. E vós tranquilos, que vos prometo que non vou roncar pola noite, nin sequera un pouquiño. Alfred, para de roncar. Non son eu o que ronca, é a Mumu. Que podemos facer para que deixe de roncar?
E se facemos ese ruído que se fai cando ronca alguén? Sei eu como é. Parece que parou. Non era sen tempo. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Alfred, fai ese ruído outra vez, pero ben forte. A ver se cala ata pola mañá. Alfred, Alfred. Alfred dorme como unha pedra. Non o podo creer. É Alfred o que ronca. E Rita tamén ronca. Isto é un pesadelo. E ti tamén roncas, Milo. Sabedes unha cousa? Que marcho para a casa a dormir soa. Boa noite.